with all the strength I find, there's nothing I can't do. Tenis, chándal, unha camisola cómoda, estou listo para unha nova xornada de exercicio no meu ximnasio de confianza. Centro deportivo, máis que outra cousa. Vexo todos os días, verdade, Román? Que sí, nos vemos todos os días. Sí, a primeira hora, ás 7 da mañá, é o primeiro que está sempre. Non para, o sea, non perde de estar aquí. Perdo unha. Estamos ao mesmo tempo, pero Ben, empezamos ben. Estamos en Ágora Box for All. Onde? En Sigüeiro, no Polígono Industrial. Estamos aquí en un centro deportivo, como vedes. Que está pasando por aquí agora mesmo? Que actividades temos? Pois nada, aquí ahora mesmo están facendo MMA, que é un dos únicos centros que ten MMA aquí na comarca, sí. Que é un deporte que está moi en boga últimamente, que está moi de moda, así por lutadores como McGregor, Topuria, tal. Sí, eso viñese ben, eso está guai. Depois preguntar se a pausa e tal, que fan entrevistas, se ser un pouco máis incisivo, sabes? Eu son máis de baile latino, que tamén tenes. Máis de base, exacto, temos baile latino arriba. Que outras actividades? Porque son moitas. Temos pilates tamén, zumba, despois aquí pues, cross training, que é unha das actividades máis demandadas, un pouco que está así un pouco máis de moda, que é un pouco, pois eso, tes un monitor. O que máis nos diferencia é que temos un trato personalizado, non? Son clases con grupos con grupiños pequenos, no con monitor vai levando un pouco a dinámica de cada un, é dicir, é da igual o nivel que teña cada persoa, é dicir, podes empezar pois dende abaixo ata profesionais como a mí. Exactamente, quer decir, ti xa ves aquí, cando chegaches non eras nadie e agora xa vas sobrado. Non era ninguén. Eu cheguei aquí e mírame agora que espectacular. Bueno, son actividades, que horario tedes? Abrides todos os días, a que horario podemos ir? Sí, abrimos ás 7 da mañá, de luns a venres, hasta 1:30, e despois pola tarde de 4:30 a 10:30. A última clase ás 9 da noite normalmente, tanto de cross como de jiu-jitsu, MMA, no-gi, ou tamén pilates ou baile. Sabedes, un montón de actividades, moitas delas en exclusiva, únicas, aquí na nosa contorna, en Sigüeiro. Poucas prazas nalgunhas, noutras queda algunha praza aí rezagada, non? Claro, aquí son plazas limitadas, claro. Para que haxa un pouco ese trato individual, que cada pues, que se vayan vendo tamén, pues, se alguén ten unha lesión, pues, adaptar o exercicio a como está nese momento, non? E ir vendo a evolución que ten cada un. Non é ir a un ximnasio de máquinas que vas para ali ao mellor e vas un pouco pues, sin saber moi ben que facer, non, aquí vas ter sempre alguén que te vai guiar en todo momento e che vai indicar pues, o que tens que facer e o que é bo para ti, e vas progresando poquinho a pouco, e imos está acompañando. Perfecto, e tamén está por aquí o Xenón, pero Martín Liste, pentacampeón de halterofilia, que outro día estivo na radio, e un dos monitores, o sea, monitores adestradores de primeiro nivel. Sí, temos unha clase con él a semana, que vai incluída na tarifa de cross que temos, e dá unha clase, é unha maravilla dar con él, que é toda unha referencia a nivel estatal e incluso europea tamén. Aquí, Ágora Box for All en Sigüeiro. Como nos facemos socio? Podemos vir un día a probar. Contame. Bueno, pois para vir probar simplemente escribir un WhatsApp ou pegar unha chamada ao 614 37 78 20, aí falades con nós e xa nos dide, pois quero ir esta hora a probar, quero ir, pois vaime mellor mañá ou pola tarde, dicir, non hai problema ningún, e eso, solicitades a vosa cita a través de WhatsApp ou por teléfono e vides probar a clase que vos queirades. Sigue chegando xente, máis xente. Pois nada, Ágora Box for All en Sigüeiro, aquí no Polígono Industrial. O meu de confianza, claro. Gonzalo, moi boas. Moi boas. Vémonos novamente aquí, verdade? Sí. Pero xe cun micro. Sí. Que explícalle a estas que non saben, que están vendo aquí o vídeo, que está pasando aquí, que estás... Bueno, pues estamos agora facendo unha clase de cross training. O que facemos aquí é cross training funcional, que é un pouco unha mezcla entre o que sería crossfit e un adestramento máis funcional. Entón, según a xente que veña, a que está anotada, os seus gustos, as súas posibilidades, facemos un poquinho máis para un lado, máis para outro. Están facendo agora unha clase bastante sinxela. Agora xusto están facendo exercicios un poquinho máis de core, exercicios enfocados a manter a postura corporal e tal. E xa antes estivemos facendo exercicios un poquinho máis de forza, tanto de tren superior como inferior, e agora vamos un poquinho xustos de tempo, pero a veces de tempo a facer un poquinho máis das máquinas, un poquinho máis o que sería aeróbico, non? Entón, nada, si facemos un poquinho unha clase o máis completa posible, que sexa adaptada a todas as idades, todas as posibilidades, e que lle serva para eso, para coller un poquinho máis de forma, según a idade, as súas necesidades,
que consigan alcanzar os seus obxectivos. Vale. O sea, para todos los públicos, para todas Para todos las os idades. públicos. Está puesto aí no eslogan, está para todos, for all. I need to know now, can you love me again? Creo que aquí paso. Me again. I need to know now, can you love me again? I need to know now. Pois nada, aquí en Ágora Box for All. Esta é a miña actividade favorita, teño que recoñecelo, Oh. Ai, que é verdade, a clase de calistenia. Vou para lá, Ágora Box for All en Sigüeiro. They wrote the words to me, destroy everything. They bring down angels like you.